Novo descenso, dos contagios diarios de coronavirus en Galicia tras la repunta de onte. Hoxe apenas se superan o centenar de positivos en 24 horas. Son 112, é dicir, unha baixada de 165 con respecto á xornada do sábado. De feito, case todas as áreas sanitarias están este domingo por baixo da vintena de novos positivos. Continúa tamén o descenso no número de persoas coa enfermidade activa e a presión hospitalaria tamén se reduce lixeiramente. Hai 320 ingresados nos hospitais galegos. Mantense o número de enfermos en planta, pero baixan en 3 os pacientes nas unidades de críticos. Que tal? Moi boas tardes. Esta medianoite entra en vigor o novo mapa cos niveis de restricción de cada concello en función da incidencia neles do virus. Os municipios en nivel máximo pasan a ser 5, a Mezquita, Boborás, Pontecesures, Vilar de Bos e Paradela. Estes dous últimos, coa incidencia acumulada máis alta de Galicia, por riba dos 700 casos por cada 100.000 habitantes. Están perimetrados entre sí e coa hostalería pechada. Os concellos en nivel alto de restricción serán dende as 12 desta noite 4. Destaca o caso de Arteixo, onde as cifras non terminan de mellorar e o manteñen como o único concello da área metropolitana da Coruña aínda perimetrado. Algo máis de 14.700 galegos de entre 50 e 55 anos recibiron onte a primeira dose da vacina de AstraZeneca. Foi nunha xornada piloto, a primeira de vacinación masiva en toda España, que se desenvolveu con total normalidade en 14 puntos de vacinación repartidos por toda Galicia. Acudiron a cita case o 78% dos convocados. 900 non foron inmunizados por contraindicacións coa vacina. Dende a Consellería de Sanidade avalían positivamente os datos dunha xornada que quere funcionar como testaxe ante unha eventual chegada copiosa de doses. E mentre, seguimos a ver como as actitudes irresponsables duns poucos poñen en perigo o conseguido nos últimos días. En Verín, a policía identificou unha decena de mozos de entre 20 e 30 anos que participaban nunha festa ilegal nun domicilio. Foron os veciños os que alertaron os axentes que agora tratan de descubrir a identidade de máis asistentes. En este domingo, xusto un ano despois da declaración do primeiro estado de alarma, celébranse en Galicia as primeiras oposicións convocadas pola Xunta. E os máis de 1.500 aspirantes atopáronse no recinto feiral de Silleda unhas instalacións totalmente adaptadas ao protocolo anti-Covid. En xogo están preto de 130 prazas de 3 especialidades, terapia ocupacional, fisioterapia e enfermería. Pero a oferta vaise a ampliar en breve. Este mes de marzo, na Xunta de Galicia, aprobaremos a oferta de emprego público do ano 21, co cal completaremos a gran oferta, a histórica oferta que fixemos no pasado mes de decembro que se correspondía coa oferta de emprego do ano 20. A Xunta presenta un recurso contra a sentenza que obriga a indenizar a familia Franco polo Pazo de Meirás ou considerar que actuaron de mala fe. O goberno galego rexeita ter que pagarlles os descendentes do ditador e argumenta que non se pode deducir que a posesión foi de boa fe sen atentar contra regras máis elementais da lógica e da razón. O adianto electoral en Madrid está en mans da Xustiza. O Tribunal Superior de Xustiza decide hoxe se os madrileños van votar o 4 de maio. Nos vindeiros minutos poderíamos saber a súa decisión sobre o recurso presentado polos letrados da Asamblea de Madrid contra o decreto de convocatoria de eleccións. Os membros do Tribunal mantiveron un contacto telemático e hoxe remata o prazo para pronunciarse sobre o recurso. E a crise aberta en Madrid e tamén o acontecido en Murcia nos últimos días tensiona a relación entre o Partido Popular e Ciudadanos. E tamén se materializa en baixas na formación laranxa. Fran Hervías, o que fora secretario de organización con Albert Rivera, deixa Ciudadanos e incorpora o PP. Asegura que o partido liderado por Casado é o único que lle pode gañar a Pedro Sánchez e asegura que deixa Ciudadanos para non ser unha muleta do sanchismo. A súa baixa provocou xa as primeiras reaccións na dirección do partido. Edmundo Val acusa ao PP de mercar vontades e persoas de Ciudadanos.